Co fin de protexer o benestar dos animais, a Asamblea Cidadá Boiro Novo cambiará a normativa existente no Concello de Boiro e aplicará medidas concretas para favorecer este fin. A Asamblea Cidadá basease en dous principios. Un deles é que todas as persoas teñen o dereito a gozar dos animais e o deber de protexelos. E o segundo é que o Concello ten a obriga de protexer os animais e de velar polo seu benestar. Os compromisos de Boiro Novo nesta materia serán establecer os mecanismos de colaboración oportunos coas asociacións de protección e defensa dos animais, actualizar o catálogo de conductas proibidas, realizar un seguimento destas aplicando o réxime sancionador correspondente ou habilitar espazos e medios axeitados para que os animais poidan realizar as súas funcións fisiolóxicas.